Vamos a empezar a ver neste vídeo o cousas do código de comunicación, das líneas de código dos programas que temos que escribir para que a Terra se comunique co satélite e de volta. Para iso imos utilizar unha biblioteca de Arduino que se chama RadioHead. Xa falamos do que eran as bibliotecas e vamos traballar sobre un exemplo que xa ven nesa biblioteca prescrito. Entón, por lembrar, o noso proxecto vai ter unha estación de terra e un satélite que se van a comunicar mediante dúas tarxetas controladoras que vai haber en cada unha delas, as feeder, que teñen un módulo de radio, polo cual unha pode enviar unha mensaxe e a outra, se a recibe, pois poderá contestar de volta. Co cal, temos que ver aquí xa que o código da unidade que transmite no satélite vai ser distinta que o código que está en terra, porque teñen que facer cousas diferentes. Entón, imos empezar por ver o código da estación transmisora, da que estaría no satélite. Entón, ese exemplo está na biblioteca como RadioHead 69 RAW Demo TX, T de transmisor. Como vedes, é un código complicadiño, é dicir, ten moitas líneas e de instruccións complexas. Co cal, ímolo considerar un pouco maxia negra. Vai haber instruccións, palabras que se din aquí e comandos que se utilizan que non coñecemos nin vamos chegar a coñecer. Pero, si imos coñecer dúas cousas. Unha, mensaxes que nos deixa o programador para que nos os entendamos. Son todos estes que aparecen precedidos por dúas barras e se ven escritos nun tono gris. Esos son anotacións que fai o programador, que non son lidas pola computadora, sino que son orientacións para as persoas que estamos intentando traballar con ese código. E por outro lado, tamén imos ver o efecto das cousas que se fan aquí, sobre todo nestas líneas de serial print LN, o serial print, que son mensaxes que nos van sair por unha ventaniña que se chama o monitor serie e que xa vimos en algún vídeo anterior. Entón, cando aparece unha destas mensaxes, pois vai ser que o que hai aquí, este texto que aparece aquí escrito, aparecerá nesa ventanilla. Entón, imos ver este código desde o principio, vale? Desta primeira parte, só nos interesa que aquí definimos a frecuencia coa que nos imos comunicar, ten que ser a mesma en satélite e en terra. Este número ten que ser o mesmo no programa de abaixo e no de arriba, para que se entendan, e xa afondaremos niso. Aquí, en esta sección, donde pon a da fruit feeder M0, nos define uns números que son, pois, uns pines, uns deses buratiños que ten a tarxeta controladora, que os establece e di que é o que imos facer con eles. Tampouco ahora mismo nada no que nos teñamos que parar. E logo, pois, bueno, aquí maxia negra, pero sí que vemos que nos vai ir sacando mensaxes esta sección de maxia negra na que estamos, que está dentro do setup, que vai nos decir cousas como que estamos facendo un test desta tarxeta. Si pasa algo, pois nos vai decir que o inicio fallou. Ese si condicional sempre ven escrito no código con un if, vale? If quere decir, vale, vamos facer algo, si pasa algo, e se non faremos outra cousa. Co cal, pode ser que a radio falle, pode ser que a radio se inicie de maneira correcta, pode ser que haxe outro fallo que falle a frecuencia, vale? E aquí un poquinho máis de maxia negra que non imos utilizar, vale? Hasta chegar ao loop, como vimos tamén en outros vídeos, o que vaya dentro do loop, entre esta chave de aquí e esta chave de aquí que aparece sinalada, vale? Todo eso vais a estar repetindo unha e outra vez, vale? Pois entón, que se vai repetir unha e outra vez? Aquí que me chego, empezamos por un delay 1000. Dice, espera un segundo entre transmisións. Solo enviamos os datos cada segundo, que é o que nos piden. E logo, dentro desta maxia negra, imos ver aquí un pouquiño no que sí que nos imos parar. Imos ver o texto Hello World, hola mundo, e isto quere decir que lle vamos chamar a ese texto, neste momento, vamos decir que se chama Radio Packet, vale? Poderíamos cambiar o texto e seguir chamándolle Radio Packet, o paquete que imos enviar por radio. Fai aquí unhas cousas e nos dice no serial print, enviando
Radio Packet. Neste caso, Radio Packet vai ser Hello World, enviando Hello World, vale. E aquí nos comentarios nos di, vale, todo esto necesitamos para mandar a mensaxe. Todo esto que pon aquí, now wait for a reply, vai ser o que necesitamos para esperar se hai resposta de volta. Unha vez enviámonos algo, ver se chega algo de volta. E aquí, pois eso, outro código, outra maxia negra que empeza con condicionais. Si isto se cumple, que non sei o que, nos dice debería de haber unha mensaxe de resposta, co cal o serial print nos vai decir, vale, got a reply, eso é, teño unha resposta, e nos vai imprimir por aí esa o que nos chegou, de acordo? E se non, pois nos dirá que fallou a recepción ou que non hai ningunha resposta, vale? Ahora esta instrucción vai facer que o, como nos di aquí, que o LED parpadee blink 3 veces e listo. E para parpadear necesita este outro código de aquí, tampouco é ahora mismo importante.